día do internacionalismo proletario, tamén queremos facer un berro mundial. Palestina vencerá. E esta guerra prolongada en Europa, o apoio a Israel no seu xenocidio contra o povo palestino, son o exemplo da crueldade do chamado Occidente civilizado e democrático que se nega a recoñecer unhas relacións internacionais sen subordinacións que respeten tamén dentro das propias fronteiras da Unión Europea as nacións e os povos que o integran, como é o caso de Galiza. Desde a CIGA hoxe reclamamos traballo digno para combater a pobreza laboral que ten causa nesta reforma laboral e que se está apiorando por motivo da alta carestía da vida. Caen os salarios, pero suben as ganancias do capital. Máis do 50% das familias pobres teñen traballo e unha de cada tres persoas cobra por baixo do salario mínimo interprofesional. Unha vez que remata esta permanente propaganda do autoproclamado goberno máis progresista da historia, quedan ao descoberto as verdades das súas políticas. Políticas que blanquean no diálogo social. Diálogo social no que non se restituen direitos, donde sustituen dereitos sociais por programas de beneficencia e que non paran para continuar no deseño de novos recortes. Estamos ante novas medidas ao ditado das políticas neoliberais que ven marcando a Unión Europea, de recortes no público para negocio no privado, a cambio de acceder aos fondos europeos que están a hipotecar o noso futuro. O novo goberno de Rueda está metido de cheo nunha acción de desmantelamento masivo do noso país. Un PP entregado a facilitarlle ao capital estatal e internacional todo tipo de negocios na Galiza. Obsesionado coa privatización da sanidade pública e coa eucaliptización, acelerando un proceso de expolio dos nosos recursos e de colonización do noso país. Por iso, nós, sin complexos, berramos altri non, a auga é nosa e non da celulosa. Por iso berramos eólica así, pero non así. E saímos a rúas para facer realidade o marco galego de relacións laborais, para poder exercer o dereito a negociar e decidir en Galiza as nosas condicións de traballo. E temos que sair a rúas para poñer stop a precariedade e por defender o traballo digno. Unha nova legislación laboral e social que restitúa os dereitos perdidos e favoreza novos dereitos e regulacións. Compañeiros e compañeiras, viva o 1º de maio! Viva! Viva a clase obreira! Viva! Viva Galiza Ceibe e socialista! Viva!